Din que quen nos goberna é a razón, pero o noso comportamento moitas veces réxese por outras razóns. O ser dos galegos, como o de todos os povos, confórmase non só co pensamento racional. Diso é do que imos falar neste capítulo de Historias de Galicia. Das crenzas, dos mitos, dos ritos e os saberes que lle deron forma á nosa cultura e que nos permitiron entender o mundo cos coñecementos que tiñamos ao alcance da man. Con razón ou sen ela, os galegos fomos creando armas para enfrentarnos á morte e aos nosos medos. Por exemplo, por que dicimos que non é malo puñerlle unha vela a Deus e outro ao demo? Neste capítulo imosles contar como os galegos nos fomos gobernando entre deuses e demos. Estamos no concello de Campolameiro, onde se atopa a maior concentración da arte prehistórica feita en pedra de Galicia. Os nosos antepasados deixáronnos grabado nas rochas a súa maneira de entender o mundo terreal e espiritual. Cando observamos unha escena de caza nun petroglifo, estamos a contemplar unha representación de gran contido ritual e relixioso. Desde moi antigo, a pedra sempre foi para os galegos algo máis ca un útil constructivo. Sabemos pouco do concepto da morte que tiñan os castrexos, porque non chegaron ata nós restos arqueolóxicos de soterramentos ou de rituais funerarios. Pero sí temos exemplos dabondo de construcións funerarias que xa se facían na Idade de Bronce, como por exemplo este dolmen da Mámoa do Rei, preto do lago Castiñeiras, en Pontevedra. Dolmen é unha palabra bretona que significa mesa de pedra. A súa construcción era un acto complexo que precisaba do traballo da comunidade. O dolmen é un monumento funerario que consiste nunhas grandes pedras verticais que sosteñen outra a modo de tapa. Estas tumbas construíanse sobre montóns de terra ou pedras chamadas túmulos. No interior mesturábanse as ofrendas cos corpos enterrados. Neste tipo de construccións que agora vemos excavadas, os galegos aínda hoxe situamos lendas e mitos. Os dolmens, como os castros e outras construccións antigas, asócianse á intervención dos mouros, que non teñen nada que ver cos musulmáns, xa que para o pobo os mouros son os máis antigos poboadores de Galicia. Pero deles pouco máis se di, permanecen envoltos baixo o mito. Os sepulcros de pedra foron e seguen a ser claves na nosa identidade. Se ben os dolmens representan a primeira aproximación cara ao outro mundo, hai outro sepulcro de pedra que se converteu nun dos nosos sinais de identidade. Compostela, a capital de Galicia, foi unha cidade que naceu e que medrou arredor do sepulcro de pedra do apóstolo Santiago. Pero hai quen pensa que quen está soterrado na cripta da catedral é Prisciliano, un bispo cristián que foi axustizado por herexe. Se cadra, antes de empezar coa primeira historia de hoxe, deberíamos de saber quen foi Prisciliano e que fixo para se converter nunha figura tan especial. Prisciliano foi un bispo que predicou a súa visión do cristianismo a finais do século IV na Hispania romana. Falaba da preexistencia da alma e da relación entre a natureza humana e a terra. Negaba a Trinidade, xa que negaba a natureza humana de Cristo. Os seus pensamentos tiveron grande acollida nas masas campesiñas e especialmente entre as mulleres, xa que o sacerdocio feminino foi moi importante no seu movimento, pois consideraba que os dous sexos podían ser vehículos para a fe. Prisciliano buscaba a rexeneración da Igrexa por medio do celibato e o voto de pobreza. Por todo iso, foi prendido por orde do emperador Máximo e condenado á pena capital por maleficio. Isto sucedeu na cidade alemán de Treveris. Estamos no Santiaguiño do Monte, en Padrón. Antigamente este era un altar dedicado á fecundidade. Que o apóstolo Santiago estivera enterrado en Compostela foi moi importante para a unificación da religión cristiá, pero tamén tivo motivos políticos, sobre todo para realzar a reconquista contra o infiel musulmán. Este foi un dos moitos lugares cristianizados pola Igrexa, así como moitas celebracións paganas foron incluídas no calendario cristiá. Como apuntamento, abonda con lembrar que festas cristiás como o Día de San Xoán, a Noite de Defuntos ou o 24 de decembro eran datas xa sinaladas antes da aparición da religión católica. Así, o nacemento de Cristo celébrase o 24 de decembro, coincidindo co solsticio de inverno,
tempo no que se festexaba o renacer do sol. O Día de Defuntos era originalmente a celebración céltica do Samaín, a noite na que o mundo dos mortos e dos vivos se comunican, e o Día de San Xoán coincide coa chegada do solsticio de verán. Son moitos os que coñecen o sepulcro do apóstolo na Catedral de Santiago, pero non son tantos os que coñecen o lugar desta igrexa de Santiago en Padrón, no que está o Pedrón, no que supostamente foi amarrada a barca na que chegou o corpo do apóstolo aquí. Cando o protagonista da nosa primeira historia chegou a Galicia, aínda non se descubrira a tumba do apóstolo. Aquí atopou unha terra na que o priscilianismo estaba moi enraizado e no que as súas xentes tiñan unha maneira moi propia de interpretar a fe cristiá. Este home é un relixioso que vende moi lonxe, da Terra Santa. En Palestina entrou en contacto cos edemitas do deserto e outros relixiosos. Aquelas terras do Oriente Próximo son o principal foco do monacato nos territorios da cristiandade. A vida que levan os monxes daqueles mosteiros converteuse no ideal de fe deste home. A súa forma de entender a vivencia relixiosa conforme a doutrina de Cristo é moito máis estricta ca que teñen os galegos. Alá, en Palestina, ampliou a súa formación humanística e o coñecemento do latín e do grego, porque este home, chamado Martiño, naceu nas chairas húngaras da Panonia. Martiño conseguiu o favor do rei suevo da Galaecia para fundar un mosteiro en Dumio, preto de Braga, seguindo o modelo que vira na Terra Santa. Deste xeito, a ortodoxia cristiá conseguía un centro de control do dogma en Galicia. Martiño, desde o seu mosteiro de Dumio, actuou para frear os ritos pagáns que aparecían arreo na Galicia sueva. Desde Dumio tentou levar aos galegos a ortodoxia cristiá. A súa idea estaba clara, pero que fixo para levala a cabo? O primeiro foi conseguir ser investido como bispo, cousa que logrou en tan só un ano. Iso sí, bispo dunha sé episcopal creada ex profeso en Dumio e que tiña como límites os propios do mosteiro. Desde alí, Martiño desenvolveu unha gran labor para tratar de erradicar os ritos priscilianistas que estaban moi arraigados na poboación rural. O costume de acender candeas nas pedras, nas árbores e nos camiños debíase á crenza de que neles estaba pechado un espírito da natureza que podía tomar forma humana. Estamos no camiño romeiro de Santo André de Teixido. Nos camiños e nas encrucilladas, os romeiros deixaban pedras para lastrar as almas en pena, construindo milladoiros como a este. Martiño de Dumio alentou a destrucción destes símbolos pagáns. Os patriarcas da Igrexa reúnense en Braga en concilio para definir a estrategia que debe seguir a élite eclesiástica. Martiño de Dumio defende que a Igrexa ten que instruir e guiar o pobo para preservalo de supersticións e de crenzas pagás. El representa a ortodoxia da Igrexa e exerce de guardián da fe e das formas nas que se impartía a doutrina. O priscilianismo, moi arraigado entre a poboación, é o principal obxectivo e pretende acabar con el. Acender candeas xunto ás pedras, as árbores, as fontes e as encrucilladas, que outra cousa é senón culto a demo. Os actos de adivinación e os augurios, e celebrar o día dos ídolos, que outra cousa é senón culto a demo. Adornar mesas e poñer polas de loureiro, prestar atención ao peco que se pisa, derramar gran e viño no lume e poñer pan nas fontes, que outra cousa é senón culto a demo. Acabamos de ver como nun momento da nosa historia a Igrexa tentou eliminar unha serie de crenzas que estaban moi enraizadas no pobo e que consideraba pagáns. Non só cristianizou os ritos, tamén cristianizou a xeografía. Estamos no santuario da Virxe da Barca e esta que teño aos meus pés é a famosísima Pedra da Valar. Xa vimos que cando non se poden eliminar as crenzas, o máis intelixente é facelas propias. Esta é a Pedra dos Cadrís, outra das pedras que ten gran predicamento entre os romeiros. O paso do tempo parece amosar que San Martiño de Dumio non tivo moito éxito na persecución de determinadas crenzas e expresións de fe que aínda hoxe están presentes nas nosas vidas. O pobo, fronte ao dogma que lle viña imposto,
mantivo unha mitoloxía propia e tamén desenvolveu unha serie de rituais para enfrontarse aos seus temores. Acabamos de ver como no século VI os galegos, para defenderse dos seus medos, recorrían a rituais que se seguen mantendo. Seguramente porque moitos deses medos e ameazas están aínda presentes, como o medo á morte ou á enfermidade. Pero nunha historia dos medos galegos non podía faltar o medo ao lobo. O quincalleiro que leva a súa tenda ambulante polos camiños chámase Manuel Blanco Romasanta. Naceu no seo dunha familia de labregos no lugar do Regueiro, no concello ourensán de Esgos. Fora xastre, pero trala morte da súa muller decidiu abandonar a súa profesión e a súa casa. Viúvo e sen fillos, decidiu tomar os camiños por Morada. Comeza a moverse polos vales de Maceda, Allariz e as comarcas do Bolo e Conso, e tamén polas serras de San Mamé de Elaza e máis aladas fronteiras galegas. En pouco tempo xa coñece e domina as serras e vales ourensáns coa astucia dun lobo. Estamos aos pés da serra de San Mamede, no macizo central ourensán. A montaña é o lugar onde o lobo ten o seu medio natural, onde o gran depredador se pode enfrontar ao home con maior posibilidade de supervivencia. Aquí, o lobo foi sempre unha gran ameaza. O lobo é o gran depredador da fauna salvaxe galega. Hai lendas e contos que narran a ferocidade deste animal. O pobo galego transformou o lobo nun animal mítico, no que simbolizou os seus odios e temores. Aquí, chamarlle a alguén lobo ou loba é tratar de desposuílo da alma humana. Manuel Romasanta debeu perder a súa alma de home e converteuse en lobo cruzando a serra de San Mamede, camiño desta aldea de Rebordechao. Este era o centro do seu territorio de caza. Imos ver cales foron os feitos que deron pé á lenda de Romasanta, o lobo da xente. Romasanta é un tipo moi mañoso e ten unha gran capacidade de aprendizaxe. O dicir dos homes ten unhas formas un tanto femiadas, aínda que é moi voluntarioso e agradalle á xente, especialmente ás mulleres, xa que pasaba moito tempo nas lareiras e amosaba unha gran habilidade coas tarefas domésticas. Romasanta é un home como calquera, pero que coida moito as formas. É pío en exceso e moi devoto, amigo dos curas e equilibrado na maneira de comportarse. Sempre está disposto a botar unha man a quen o precise. Nas longas noites dos fríos invernos, a carón do lume das lareiras, sempre se contaran contos sobre o lobo e o destino das mulleres e nenos que desapareceran nalgúns lugares da montaña. Ás veces, os vellos contaban as andanzas dun ser, quizáis home, quizáis lobo, que devoraba os nenos e cocía as mulleres en grandes olas para sacarlle la graxa. Era coñecido como o home do unto, o sacauntos ou o sacamanteigas, pero tamén como o lobo da xente, ou o lobisome, cando se facía referencia a aquel ser que nas noites de lúa chea saía na busca dos homes en calquera lugar de Galicia. Estes homes andan buscando nesta fraga bos carballos e castiñeiros dos que sacar as vigas para teitar unha palleira. Pero o que van a topar agochados entre a maleza son os corpos de dúas mulleres que foron mutiladas de maneira arrepiante. O asasinato despiadado de 9 persoas nestas montañas de Ourense saltou á prensa galega a mediados do século XIX. Aqueles asasinatos tiveron incluso repercusións internacionais. O interese da historia de Romasanta non radica só en que nos achega a personalidade dun asasino múltiple, senón porque tamén nos deixa entrever como era a sociedade galega hai uns 150 anos. Unha sociedade cunha cultura na que o lobo era o símbolo do medo e tamén da ameaza do descoñecido. Naquela sociedade rural, a chamada que obtiña unha resposta máis solidaria de todos os veciños era que ven o lobo. O lobo segue sendo un animal mitolóxico e absolutamente necesario para manter o equilibrio natural, pero tamén segue sendo un perigo para o gando galego.
Por iso, a Xunta axúdalles aos labregos a mercar cans como estes para defender o gando. O mastín é o can que pode co lobo. Pero vexamos como acabou a historia de Roma Santa, o lobo da xente. Confesa, por que mataches? Roma Santa foi detido en Castela onde foi recoñecido por segadores de laza. Chegara ata alí fuxindo con documentación falsa. Xa en Galicia, no seu interrogatorio, Roma Santa recoñeceu un feito incrible e terrible. Asasinou 13 persoas transformado en lobo. Asegurou que non podía evitar matar e devorar as súas víctimas. O proceso contra Roma Santa polo asasinato de 9 persoas abriuse no xulgado de Allariz. Autoinculpouse tamén doutras 4 mortes, pero non o acusaron delas e atribuíronas aos ataques de lobos. O caso xerara tanto interese que se lles pediu a 6 facultativos un informe sobre a saúde mental do reo. Determinaron que Roma Santa era perfectamente coñecedor dos feitos que se lle imputaban e que non actuou inconscientemente posuído polo espírito do lobo. A Manuel Blanco Roma Santa declararon o culpable dos execrables asasinatos de 9 persoas cometidos con aleivosía e premeditación. Foi condenado a morte por garrote. Por ello le condeno a pena de muerte. Esta é a causa 1788 do home lobo e gárdase aquí na Coruña, no arquivo do Reino de Galicia. Son 2000 folios nos que se pode seguir todo o proceso xudicial e as declaracións de Manuel Blanco Roma Santa. O caso chegou ata a Corte de Madrid e foi a propia Reina Isabel II quen promulgou o 13 de maio de 1854 un indulto polo que se lle cambiaba a pena de morte por cadea perpetua. Nada se sabe dos derradeiros días de Roma Santa, nin cando, como ou onde morreu. Ningún dato sobre a súa morte está debidamente documentado. Ningunha crónica ou información recolle nada sobre Roma Santa con data posterior a 1854. En ningunha parte se dá fe do enterramento de Manuel Blanco Roma Santa. O mito do lobisome non desapareceu coa morte de Roma Santa. Mais aínda, pasou a ocupar un lugar de honra dentro da nómina dos seres sobrenaturais da nosa cultura. Valle Inclán, nunha das súas comedias bárbaras, na que leva por título Romance de Lobos, conta como o protagonista se atopou coa Santa Compaña, outro dos nosos grandes mitos. Pola noite, os mortos da parroquia saen levando unha cruz procesional e un caldeiro con auga bendita. Van polos camiños a visitar a casa dos que van morrer. A cruz ten a que levar unha persoa viva. A única maneira de librarse de levala é poñerlla na man a unha persoa que se atopa polo camiño. Por iso, hai que andar con coidado polas noites e evitar a visión da Santa Compaña. Que significado teñen hoxe os ritos e os mitos da tradición galega nun mundo que ten a súa cultura cada vez máis globalizada? Realmente cambiamos tantos galegos á hora de entender e de dar resposta ás necesidades da nosa alma ou do noso espírito? Por exemplo, como nos enfrontamos os galegos á morte? Arredor da morte, todas as culturas construíron unha serie de rituais que pretenden evidenciar que a derradeira viaxe non é o final da vida. Os galegos creamos un conxunto de crenzas que intentan que o tránsito da vida á morte se faga sen rupturas. Por iso, hai veces que semella que vivos e mortos camiñan da man nalgúns momentos. A Santa Compaña quizáis sexa o gran mito ligado á morte. Estamos en Santo André de Teixido, o lugar o que din que temos que vir todos porque quen non veu de vivo vai vir de morto. O santuario está lonriba, e esta é a fonte onde os romeiros veñen pedir as súas grazas e desexos de benestar e saúde. Hoxe, cando os galegos temos un problema de saúde, acudimos a un hospital. Pero esta é unha pauta de comportamento moi recente. Ata hai pouco, cando alguén enfermaba, tiña que encomendarse a un santo e acudir á sabedoría popular. Tiña que visitar un menciñeiro. Un dos coñecedores deses padecementos físicos e espirituais é o protagonista da nosa terceira historia.
Este home vai para a feira de Vilalba, pero non é un tratante de gando nin vai mercar nada. O seu nome é Manuel Xil, pero é coñecido por todos como Xil da Ribeira, porque é da Ribeira de Piquín. A xente xa sabe onde atopalo, de camiño a algunha das moitas feiras das terras de Mondoñedo ou da Terra Chá, e abeirado debaixo do seu grande paraugas negro. Xil herdara da súa familia o talento de adiviñar os males e de coñecer os remedios para curalos. O seu saber era recoñecido e moi valorado polas xentes que acudían onde a él para sanar os seus males, os físicos e os da alma. Os seus coñecementos, como os da maioría dos menciñeiros, baseábanse en 3 puntos fundamentais: o coñecemento do home física e psíquicamente, o coñecemento da natureza e das propiedades curativas que hai nela, e a psicoloxía para saber escoitar e comprender as doenzas dos enfermos. Un escenario básico para as relacións sociais e comerciais en Galicia foron e seguen sendo as feiras. Pero nas feiras galegas non só se mercaban e se vendían artigos de todo tipo. Eran un lugar para que a poboación rural coñecese as novas que acontecían no seu entorno. En un tempo no que os médicos eran un luxo para moitos, nas feiras pasaban consulta menciñeiros e curandeiros. Ademais de sanador, Xil da Ribeira era un xastre moi especial. Cando unha familia o chamaba para que vira un enfermo, primeiro observaba a forma de tusir do seu paciente. Cando non había cura, preguntáballes aos familiares se o enfermo tiña un traxe novo para a derradeira viaxe. Se non o tiña, el ofrecíase para facerllo e tomáballe as medidas ao que xa vía como defunto. Os seus traxes tiñan unha característica especial: carecían de petos e todos levaban 7 botóns. Xil compraba a tea, sempre de cor escura. El mesmo cosía o traxe, e aínda que tomaba as medidas de memoria co seu paraugas, case nunca fallaba o corte. Cando Xil remataba o seu traballo, entregábao coa única condición de que o enfermo só podería poñer aquel traxe unha vez morto. A historia que lles estamos contando chegou ata nós porque a escribeu Álvaro Cunqueiro. O seu pai era boticario aquí en Mondoñedo e á súa botica acudían moitos menciñeiros como Xil da Ribeira para preparar os seus remedios. Alumbre, sulfato sódico, alcanfor, manteca de cacao, nitrato potásico... Todos estes elementos foron empregados tradicionalmente na elaboración de produtos medicinais. Hoxe a farmacia consegue nos laboratorios sintetizar en fármacos as propiedades que podemos atopar na natureza. No pasado, os menciñeiros e menciñeiras coñecían as propiedades curativas das plantas medicinais, así como coñecían os beneficios do aire da montaña ou das augas termais. Xil da Ribeira é un aplicado observador da natureza. Coñece as propiedades de cada erva, de cada flor silvestre. Recolle tal ou cal planta ou raíz dependendo da estación ou fase da lúa. As súas técnicas de curación van desde a imposición de mans ata a elaboración de menciñas segundo os métodos tradicionais que aprendeu dos seus mestres. Neses métodos de curación había, ademais dunha certa base científica, unha compoñente de fe. Este é un dos ritos que fan os romeiros que veñen á lanzada. Barren os seus pecados. Para cumprir este ritual hai que dar 3 voltas arredor do altar da Virxe. Os fieis que acoden ás ermidas e ás igrexas galegas non só buscan a súa curación espiritual, tamén buscan curación para si mesmos e para os seus. En Galicia hai multitude de santuarios que teñen sona de curar certas enfermidades, pero como se enfrontaban á súa propia enfermidade e á súa propia morte xentes como Xil da Ribeira? Un día de xuño de non se sabe que ano, Xil da Ribeira díxolle a súa irmá que ia sentar ao sol e que dentro dunha hora o fosen buscar, pero pediulle que non fose ela soa, porque o ían ter que meter para a casa. Unha hora despois seguía sentado no escano, pero xa estaba morto. O que non se sabe é se deixara feito o seu propio traxe.
A taipa o co normal é que os galegos morresen na casa. Alí era onde se amortaxaba o corpo e onde se velaba. Hoxe iso faise nos velorios ou nos tanatorios. Os antropólogos din que esta é unha maneira de intentar botar a morte da nosa casa e das nosas vidas. A cultura popular é o resultado da convivencia secular dun pobo. É unha creación colectiva froito das múltiples continxencias históricas e da interrelación de cada un dos nosos antergos coas persoas coas que conviviu e co medio no que habitou. Secularmente fomos elaborando respostas e explicacións para os misterios do mundo e da vida. O que somos está nas nosas obras materiais, pero tamén no intanxible e inmaterial. Aprendemos a enfrontarnos cos medos ás persoas, ás feras, á enfermidade e á morte. Soubemos atopar o optimismo dentro da saudade e pechar con retranca a certeza inexorable do final. Con estas verbas quedan esconxurados todos os homes e mulleres e nenos de corazón grande, das malas enerxías, dos negros meigallos, fantasmas, centellas e rayos, e malos carallos que xiran pola vida. Neste capítulo de Historias de Galicia quixemos falarlles daqueles actos dos galegos que aparentemente non están guiados pola razón, pero que no fondo teñen moita razón de ser. Son creacións colectivas que nos serviron para dar resposta a necesidades moi reais. Detrás destes actos e destes rituais hai só medos ou tamén soños de futuro. Subimos ou baixamos os galegos na escaleira da historia? Quen sabe? A ver que? Que este que para cá cousa do demo tamén son de Deus, Bótame aí un